Este investimento de 62.000 euros incluído no Plan Único da Deputación permitirá dar resposta a unha bella demanda dos veciños da parroquia de Santa María do Castro. Hai máis de 15 anos que non se actúa sobre esta vía, polo que o estado de deterioro do pavimento supón un risco tanto para o tráfico rodado como para os peóns. Estas obras consisten na mellora e reparación da pavimentación dese vial. Contamos cun importe de casi 62.000 euros que forma parte do Plan Único de Concellos do POS do ano 22, financiada parte pola Diputación da Coruña. Ese vial é un vial moi antigo, conta que ese pavimento leva máis de 15 anos, está nun estado pois moi lamentable, e o que vamos a facer ca renovación dese pavimento, que vamos a facilitar o tráfico rodado de vehículos, así como tamén a accesibilidade aos veciños, non? Recentemente o Concello acometeu unha serie de melloras na zona coa renovación das beiras rúas e da rede de abastecemento no entronque coa estrada provincial. Cambiouse, non? A tubería bella era fibracemento, cos problemas de saúde que ten para a población, iba polo medio da estrada, e agora o que se fixo é facer unha nova tubaxe que vai pola acera, e aproveitamos para renovar totalmente nese tramo todas as aceras. As empresas interesadas en concorrer ao proxecto de mellora da estrada poden presentar as súas ofertas ata o próximo 26 de outubro.